todos temos ganas de voltar á vida normal en todos os sentidos, pero temos que ir con calma, temos que ir con moita prudencia, porque estamos vendo que isto non acabou, non? E esperemos que ahora que ven o Nadal teñamos o respeto necesario todos con nós mesmos para evitar que isto se nos vaya outra vez a cifras pois difíciles de soportar, o que teñamos que dar marcha atrás en algúns temas. Pero bueno, creo que se o facemos ben, se cumprimos o que nos din as autoridades sanitarias, podemos disfrutar pois dunha verada fantástica, dun acto social, un dos actos sociales, a mí me gusta decir, máis significativos de Galicia, é que sirve para que nos vexamos entre nós, moitas personas que estamos diario no traballo cotidiano, nos vexamos nun ambiente máis relaxado e ao final fagamos equipo, fagamos grupo e podamos disfrutar pois deste acto pois tan significativo como son as entregas dos galegos do ano. Galicia sen dúbida ten moitos valores, non? É un dos grandes valores é a forza cultural que ten. Sorprende que para un territorio que está nunha esquina da Península Ibérica, nunha esquina de Europa, que demográficamente tampouco é que sexamos demasiados, sin embargo, teñamos unha cultura tan forte, unha cultura que nos identifica, que nos diferencia, nos identifica, pero que nunca confronta con ninguén, ao revés, que sirve para darnos cohesión como povo e para tecer complicidades e integrarnos cas persoas e con outras culturas do noso entorno. E a investigación tamén está nesta línea. Galicia temos tres universidades que aglutinen aproximadamente pois dous tercios da investigación do país, e temos investigadores de referencia en moi diferentes campos, na matemática, na biotecnoloxía, na medicina. Creo que en ese sentido hai moitísimo talento na cultura, na investigación, tamén na educación, por suposto, e o feito que se recoñeza tamén é poñer en valor aqueles aspectos no que realmente somos vós e podemos estar orgullosos pois do traballo que se fai, porque ao final un país se fai sumando. E para sumar temos que, cada un no seu ámbito, intentar ser o mellor posible. E para ser o mellor posible hai que traballar moito, hai que esforzarse moito, hai que ter un proxecto e hai que, en certa medida, ter unha visión. E en moitísimos campos de Galicia así o facemos, e creo que nos lo debemos recoñecer a nós mesmos como un país que somos, como Galicia, con nosos puntos fortes e os nosos puntos débiles tamén, pero que temos pois investigadores, xente do mundo da cultura, da empresa, pois homologables aos de calquera rexión europea máis avanzada que nos podamos topar en Europa.